Penúltimo contra segundo clasificado. Sobre o maltreito céspede do campo do Ceao non houbo demasiada diferenza entre o Lugo e o poderoso Racing de Santander. Tan só suficiente para que os 3 puntos viaxasen cara a terras cántabras. Iso sí, o equipo visitante foi superior no primeiro tempo, no que tivo varias oportunidades para marcar. Velar aos 2 minutos e Roberto aos 16 protagonizaron os mellores achegamentos. O Lugo antes do descanso tan só creou mínimo perigo en accións ailladas, como esta de Mate. Mellorou o partido tras o descanso. Chegaron os goles o primeiro aos 5 minutos. Roberto anticípase ao gardameta local Pita e establece coa testa o 0-1. O gol chegou logo dun centro dende a esquerda do lateral dereito Berni. O Lugo reaccionou. Foi logo dunha boa xogada individual de Elías. Percorreu moitos metros e o seu preciso centro atopou a testa de Chavea para marcar o empate. Era o minuto 12. Os branquivermellos gañaron enteiros tralo tanto e buscaron o triunfo. A súa mellor oportunidade chegou xa sobrepasada a media hora. Héctor fai todo ben, pero falla no máis importante, a hora de enviar o balón á rede. Non errou o Racing de Santander, foi nunha acción de tiraliñas, balón aéreo, toque preciso de Roberto e remate a gol de Tato. Quedaban tan só 5 minutos para o final e o gol resultou decisivo para unha nova derrota do Lugo.